Hola, eu son Miren, pertenzo á cooperativa Aventeira de Educación Elecer e nos pensamos que o cambio social pasa por nomear diferente, por performar diferente, por crear diferente. E por iso creemos que é tan importante unha iniciativa como a da cooperativa CTH, que é o Festival de las Fest. Un festival que consiste na ocupación do espazo público visibilizando as mulleres artistas e cun xeito, dun xeito participado coa contorna na que se intervén. Convidamos vos a darlles o voso apoio para intentar aí pinga contribuir entre todas a que se poida celebrar a segunda edición do de las Fest. Píntanos o de las Fest.